Bueno, pues. Gracias, pero vuelvo a decir, ya digo, rescatando el chiste otra vez de los Simpson, que le decía el entrenador: "Oye, anota", no era de fútbol el partido, creo que era de fútbol americano, "haz tanto, haz tanto". Pues es lo mismo, es increíble que nos diga una moción en la que digan hagan algo y que realmente no proponga él, Ciudadanos no proponga ni una sola idea de en qué se puede utilizar ese terreno. Es increíble la poca imaginación, porque en la política es fundamental, obviamente, las propuestas. Luis Seara, del BNG. Don Luis Seara, cuando quieras. Moitas Moi ben, señor Seara. E ahora Flora Moure. Un segundiño. Para que quede constancia. Gracias. Wilson Jones, don Wilson Jones, el último turno. Grazas de novo. Yo me quedo con una frase esta moción que dicen: es que a partir del año 2010 la zona era inundable. Antes no era inundable. Bueno, la burocracia. Pues nada más, vamos a votar esta moción en la que es tal cual la moción porque no hay enmiendas, con lo cual... No, no hay enmiendas porque no llegaron a tiempo. Con lo cual, votos a favor de la moción. Votos en contra. Y abstención. Bien. Obviamente nosotros votamos en contra porque la propuesta realmente carece de sentido. O sea, hacer algo, eso no es una propuesta. Obviamente, eso no tiene sentido. Claro que vamos a hacer algo y aún así votamos en contra porque parece una propuesta surrealista. Se puede votar a favor de este tipo de mociones. Bueno, pues nada más. Pasamos ya al tema de parte de información, impulso y control. Parte de información, impulso y control, y pasamos ya a lo que sean ruegos y preguntas y esperemos acabar ya. Con lo cual empezamos en orden... Empezaría en principio el BNG, pero si usted tiene que irse, si quiere, que empiece el antes Araujo, ¿no? Ah, vale. Bueno, pues entonces empezamos primero por orden de ascendente y empieza el BNG, don Luis Seara. No, hai tiempos aquí? Eu, aquí hai xente que parece que ten presa. Eu acábome de enterar fai 5 minutos de que finou, bueno, a parella da presidenta da Ponte, á que desde aquí me imagino que todos lle mandamos o noso pesar, pero podemos ceder o turno para aqueles que teñan, bueno, pois que marchar inminentemente. Sí, si quiere Araujo, creo también. Sí, el que, obviamente el que quiera, el que tenga que salir, pues obviamente los excusamos, claro, cualquiera que tenga que salir a la sala. Sí, vale. Unha pregunta e dous rogos. A pregunta ten que ver cunha moción que presentamos en xaneiro sobre o benestar animal, en a que, entre outras cousas, pedíamos un censo canino e de colonias felinas e carnés de alimentadores. Neste caso non está a concelleira, pero bueno, como non tivemos noticia máis, pois, máis noticias do tema, pois queríamoslle preguntar que para cando. Despois é un rogo. Tivemos acceso como grupo municipal ao resumen digital que fan da prensa no Concello de Ourense, que me están a decir que siguen facendo ese resumen digital, pero retiráronos como grupo, retiráronos o acceso. E era para rogarlles si podían darnos outra vez acceso a ese resumen. Pero no sé, creo que no se está haciendo, ¿eh? Bueno, lo miraremos, pero creo que no Bueno, a min mo trasladan desde a parte administrativa e así llo traslado. Si se sigue facendo, si nos poden volver a dar acceso. E despois, rogarlle, señor alcalde, que convoque canto antes esa comisión que quedamos no último pleno a petición deste grupo, que falaría sobre medidas de reconstrucción, ou como a queiramos denominar, relacionadas co tema da pandemia. Moi ben. Graciñas. Entonces excusamos ao señor Araujo, que vai acudir ao entierro, e tamén o señor... Varias personas van a marchar neste momento. Mario Guede e creo que Jesús tamén. E tamén excusamos a Jesús. Bueno, pois nada máis. Dicir tamén que ahora vai facer rogos ou preguntas o BNG, e despois xa o PSOE, xa acabamos o pleno. Por certo, antes dinlle unha noticia, le di unha noticia sobre las mascarillas e acaba de salir outra a nivel nacional que dice que Europa está tamén ahora barajando recortar en España y que está barajando bajar el sueldo de los funcionarios, lo cual incluiría también funcionarios, obviamente, y políticos. Dios existe. Toca a BNG, ¿no? Si, eu vou facer unha pregunta e o resto vaina a facer a miña compañeira Ruth. En plena pandemia había un requerimento da Xunta no que pedía unha serie de información. Desde o Concello contestouse que aquí había un plan de emerxencias municipal feito. Imagino que como se deron conta de que meteran a pata, solucionárono, subsanárono mandando un escrito dicindo que o plan de emerxencias municipal estaba ou se estaba traballando nel, dado que no seu balance anual non meteu nada ao respecto, a pesar de que esta foi unha das reclamacións súas como oposición, eu o que lle quero preguntar é cando teñen pensado rematar o plan de emerxencias municipal para evitar seguir sendo un dos tres concellos de todo o Estado español que carecen del. Nada máis, moitas grazas. Ahora Ruth. Doña Ruth, por favor. Grazas. Queríamos facerlle unha pregunta relacionada co prego de contratación dos técnicos de auditorio, que estaba feito en Cultura e foi reclamado por a alcaldía e que foi remitido á alcaldía. Es para incluílo nun prego xeral sobre eso. Como van facer para que 1 de setembro, que comeza a programación do auditorio, estea a nova empresa que resulte da publicación deste contrato traballando no auditorio, cando aínda non teñen a día de 15 de xullo, porque foi cando fomos informados na Xunta de Área, os pregos elaborados, como van? Si no da tiempo a hacer el pliego, hay que hacerlo en precario. Le recuerdo que la limpieza de los colegios, que es mucho más importante, pues debido a que la empresa, digamos, nos dejó colgado la anterior y no daba tiempo a licitar, la ley nos faculta, obviamente, para coger una empresa en precario si el precio está justificado. Entonces, obviamente, vamos a licitar con la máxima rapidez, pero si tenemos que empezar en precario, si la ley nos lo permite, pues obviamente lo haremos. Outra pregunta tamén para a alcaldía. Que empresa foi contratada por a alcaldía para o son e iluminación no auditorio na Asamblea da UDO? Na Asamblea da UDO que houbo no auditorio, que empresa foi contratada para a iluminación e o son nesa reunión? Me parece que no está usted muy bien informada, porque al final creo que se utilizó el material del auditorio, algo así, y se contrataron a unos técnicos, sí. Ou bueno, eso que Sí, unos técnicos, pero no es una empresa, o sea, creo que se contrataron unos técnicos y no sé si al final la factura era de 200 euros así, pero es importante que investigue usted facturas de 200 euros porque No, puede no. ser muy importante eso, ¿eh? Quero saber Es muy importante. Hombre, no lo sé, lo miraremos, pero me gusta eso, que investigue facturas de 200 euros, muy importante. Que es muchísimo menos de lo que cobrarían esos tres técnicos que usted habla, que la empresa cobraba por día. Mire, esa empresa que usted dice que hay que renovarle, cobraba por día 700, 800 euros, a veces 1.200. Pero es bueno que usted furgue a ver por qué una empresa le pagamos solo 200 cuando lo normal es pagar 1.000. Es bueno que usted haga eso. Creo que interpretou mal as miñas No, palabras. es que si usted se está fiscalizando y pregunta por empresas que cobran 200 euros, cuando lo normal cobraban 1.000, antes que esa empresa cobraban 1.000, y usted pregunta, a ver, ¿qué empresa se contrató? Pues una que Está compró equivocado. 5 veces menos, 5 veces menos. Non comparto 5 a súa veces menos de lo que se costaba normalmente. Eso es como gestionamos nosotros, ¿eh? Bueno, non comparto a súa opinión. No, lo medible no es opinable. No, lo medible no es opinable. O respeto que eu penso. Ou porque fago a pregunta. Outra pregunta para recursos humanos temos. Que significa para este goberno local a inclusión da seguinte cláusula que vou ler na base de procesos selectivos para interinos que abriu o Concello? O aspirante que faga valer a súa condición de persoa con discapacidade deberá presentar certificado do organismo competente que acredite tal condición e igualmente deberá presentar certificado do órgano competente acreditativo de compatibilidade co desempeño das tarefas e funcións correspondentes. Que é o que significa isto? Respondereille por escrito. Dime, dime. Cultura. Aparece na nova hai unha nova para no, bueno, da creación do concurso de relatos nos, hai unha nova na páxina web do Concello, non? E nesa nova, ademais de poder descargar as bases, pois explícanse as actividades que vai haber polo centenario nos. E di, exposición de nosotros que se instalará en distintos espacios de la ciudad. No, exposición de nosotros, que se instalará en distintos espacios de la ciudad. Dende logo que o seu coa cultura e o compromiso coa lingua galega é indecente e, por favor, corrixan eso canto antes. Sí. Este es el respeto que tiene el bloque, diciendo a los demás que es indecente la actitud que tienen otros. Sí. Bueno, pois revisen eso, por favor. Grazas. Bueno, revíseno. Grazas. Está diciendo el concejal que ha sido un error el concejal de Cultura. Bueno, pues queda el.